Don Olimpio e boa parte da súa familia eran veciños das mozas e dos mozos que hoxe van actuar aquí, e os seus profesores, as súas mestras, os seus mestres. El vivía mesmiño alí ao lado, vía pasar os rapaces e as rapazas por diante da porta da súa casa para ir a ese colexio. Ese colexio que hoxe vai nos representar a Bolboreta Arlequina. Pero tamén dicirvos que hoxe está aquí a autora desta obra, a responsable do contido dela, Rosalía Morlán. Por favor, Rosalía, un aplauso para ela. E ben, todo ese equipo entusiasta de nenas, nenos, mozas e mozos, mestres e mestras, xunto con Rosalía, van, como dixen, van interpretar, representar a Bolboreta Arlequina. Son o CEIP Pérez Biondi. A bolboreta arlequina vive na illa de Ons. As outras bolboretas chámanlle medosa arlequina. Porque Arlequina ten medo a voar. Arlequina está sempre pousada na pola dunha árbore. A pola é o refuxio de Arlequina. Arlequina ve as outras bolboretas voar e soña con poder voar coma elas. Arlequina quere voar como todas as bolboretas. Quere voar lonxe e moi alto, pero ten medo. Arlequina pensa que é diferente ás outras bolboretas e que nunca poderá voar. Por que non voas? Non sei, non podo, teño medo. Tes que intentar voar. Gustaríame moito voar alto e lonxe. Soño todas as noites que vou ata o faro e vexo o mar. Arlequina, todos lle temos medo a algo. Eu téñolle medo aos lóstregos e aos tronos. Pois eu téñolle moito medo ao vento. Cando o vento sopra forte, eu agóchome ata que pare de soar. Os tres témoslle medo a algo. Podemos axudarnos a non ter medo. Veña, ánimo, Arlequina, voa. Eu voarei contigo. Eu esperarei aquí se te cansas e queres parar de voar. Voa, Arlequina, voa. Non teñas medo. Voa preto de nós. Todos xuntos poden conseguir calquera cousa. Os amigos de Arlequina axudáronlle a voar. Pancho e Libélula déronlle seguridade a Arlequina. Pancho e Libélula axudáronlle a Arlequina a confiar en sí mesma. Arlequina perdeu o medo a voar. Arlequina sente que todos a queren e a valoran. Séntese única. Desde entón, Arlequina voa un pouco cada día ata chegar ao faro. Desde entón, cando as ondas saltan enfadadas nas noites de verán e de inverno. No faro escóitase. Voar.